Os que decidiron esperar a última hora para mercar o marisco e o peixe desta noite encontráronse os secos prezos polas nubes, porque a tradicional suba destas datas sumouse este ano a escaseza de produto por mor do temporal. O único que subeu un pouquiño foi o camarón, que ayer non hubo, pero hoxe hubo menos. E subeu un pouquiño. A centola máis ou menos está como estes días, entre 50 e 55 especial, e despois un pouquiño máis pequena, sobre 40, 42 ou así. Marquei pero caro, porque comprei 1 kilo de cigalas, cara, y ahora estoy comprando 1 kilo de almejas de babosa, caro también. Quería un poquito percebe y no lo hay, y quería una centollita que fuera buena y ya están todas muy escogidas y no valen. Los precios están intocables, vamos, el percebe a 110, pero bueno, mira qué buena pinta tiene, se ve que es percebe de aquí. O camarón moi caro, a nécora tamén carísima, entonces, pero a calidade hai que pagarla. A suba dos prezos viuse tamén reflectida nos peixes, algúns deles chegaron incluso a duplicarse, por iso non é de extrañar que moitos se decanten este ano pola carne. Poño unha carne e un marisco bo, porque senón subeselle moitísimo, pero por iso che digo que o peixe este ano caeu bastante a venta. Carne levan de todo un pouco. Carne, polo, cordero. Pues mira, el pescado es que subió un disparate. Y entonces como los que vienen a cenar pues les gusta más la carne, pues venga carne. O que está claro é que a pesar dos elevados prezos, o mercado de abastos de Pontevedra enchouse de centos de persoas en busca do mellor produto, porque hoxe a noite de Nadal Un día se mira,